Estamos en eleccións e, polo tanto, é inevitável falar ainda con máis motivo de democracia. Amigas e amigos, nunha democracia ten que mandar a política ao servizo da maioría. É elemental. Polo tanto, e o decimos con todas e cada unha das letras, non hai democracia como cando agora manda a política non ao servicio das persoas, senón ao servicio dos banqueiros. Así non hai democracia.